locais. O BNG rexistrou xa unha serie de preguntas no Congreso dos Deputados demandando información ao Ministerio sobre as actuacións e medidas que ten previsto levar a cabo ante este episodio de contaminación mariña. Este é un problema que está recorrendo, igual vennos de novo a memoria o Prestige, igual que daquela está recorrendo a nosa costa. Polo tanto, que se poñan a actuar de inmediato. Queremos avanzar que, en este sentido, nos presentamos hoxe mesmo, esta mañá, iniciativas no Congreso dos Deputados dirixidas precisamente ao Miteco para que nos aclaren que está a pasar, que accións levaron a cabo e que accións van a levar a cabo para dilucidar as responsabilidades deste vertido e, sobre todo, que van a facer para limpar as nosas costas e o noso mar, que xa bastantes problemas ten. Mentres o vertido segue a estenderse polas costas galegas, alcanzando nas últimas horas puntos da Costa da Morte e mesmo da Illa de Arousa, os concellos non contan apenas con medios para a súa retirada e denuncian a falla de interese e abandono do resto de administracións. Dende o Concello de Muros nos reclamamos que tanto a Xunta como o Estado se mollen literalmente canto antes para axudarnos a retirar todo este material e evitar que quede depositado nos estratos inferiores da area. Se non se fai a retirada inmediatamente, o problema vai ser moito máis grave. Encargados da recollida foron os operarios de emerxencias do Concello, o GAIM, a equipa do GAIM, e tamén os operarios de Urbaser, que se encargan dos servizos municipais de limpeza en xeral, dos contedores e demais, pois tamén lle dixemos que se pasaran polas praias. Claro, había esa dificultade de, pero con que os recollemos? Porque isto é unha cousa... claro, ao final, que non nos compete, o que en certo modo non teñen ferramentas suficientes.